Pois a ópera verista primeira, que se recoñece como tal íntegramente, é Cavalleria Rusticana, de Pietro Mascagni. Foi unha ópera escrita en moi breve tempo, en apenas un par de meses foi composta toda a música, debido a que o compositor Mascagni enterouse de que había un concurso de composición dunha ópera. Entonces, un pouquinho así a última hora, contactou con un libretista e foi capaz de crear unha das páxinas, un dos títulos máis importantes do mundo da ópera e máis representados. Cavalleria Rusticana é unha ópera curtiña, dura pouquinho máis que unha hora, está ambientada en Sicilia, nesa época, 1890, no momento da Semana Santa da Pascua. Moitos dos fragmentos da súa música son coñecidos, foron incorporados tamén con regularidade ao repertorio orquestal e, por exemplo, é moi coñecido o famoso Intermezzo, que tamén formará parte da suite sinfónica que vamos a tocar a continuación.